Ola, moi boas, damos a benvida a unha nova edición de Informar na que lles falaremos do inicio da campaña marisqueira en Noia. Estaremos tamén en Ribeira, onde nace unha nova regata, a volta á Ría da Arousa. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Boas impresións no inicio da campaña marisqueira en Noia, xa que os profesionais constataron a presenza de abundante berberecho de segunda. Tamén acompañan os prezos. Mais madrugadora que de costume, este luns arrancou a campaña marisqueira en Noia. Preto de 1.600 mariscadores saíron ao mar nesta primeira xornada, na que a pesar das poucas expectativas con que partían, constataron o bo estado dos bancos. Un poquinho mellor do que pensábamos. Contábamos de ter berberecho de terceira e de cuarta, e bueno, nós metimos algún de bastante de segunda e algo de primeira. E bueno, un pouquiño da meixa, un pouco de todo, entonces un pouquiño mellor do que contábamos. A ver como van estes días vindeiros e o precio, que é importante tamén, non? Unha vez que collemos, pois que teña bo precio. Bueno, o berberecho costounos un pouco collelo, pero que a meixa bastante. Si, en principio, para ser o primeiro día non hai queixa, Nós polo menos fixemos 2 cupos. Donde estuve é un tamaño medio, terceira, algún de segunda, non é malo, Por arriba sí, por arriba hai, sí. De segunda, terceira... Sí. Bueno, a verdade é que o berberecho é moi bo e notamos que hai algunha ameixa babosa máis que o ano pasado por todo, hai capónica, quizás non hai tanto berberecho como o ano pasado, pero ainda é moi pronto para saber como se vai dar a campaña, porque o que máis importan van ser os precios. Pero o berberecho xa se ve que aquí xa vendín alá, pero bueno, moi bo. Moi bo. Aínda que o tamaño é bo e o marisco está ben cheo, este arranque pouco ten que ver co do pasado ano, cando xa a primeira xornada facía augurar unha campaña de récord, como finalmente foi. O de primeira non hai tanto como o ano pasado, pero bueno, está cheo, é boa calidad, e agora vamos a esperar a ver que tal se comportan os compradores e o mercado. Que hai menos que o ano pasado, o rastro ven con menos cantidad, pero ben marisco. A campaña arranca ben, pero non é un ano de escaso, non é como o ano pasado. O ano pasado foi un ano de moito marisco, berberecho e meixa. Este ano está máis reducido a cantidad, moita menos. Non é o mesmo que outros anos, pero eu como é a primeira vez que veño, non sei, pensei que iba a vir máis, a verdad. Menos que o ano pasado hai, Eso xe yo digo. Si, bueno, berberecho hai menos, eu polos compañeiros que viñan máis de abaixo, quizá o mellor algunha babosa máis, porque traballamos hora e media, pero o berberecho menos, eso xa fijo, Haberá que agardar a ver como evoluciona a actividade nas próximas xornadas, en función da zona na que se traballe e da cotización que alcance o marisco. Tamén se cada as primeiras semanas, non vai durar meses, pero, bueno, é unha alegría que collan máis de segunda, e mañán seguro que, bueno, uns comunican cos outros, e mañán van coller máis segunda que a terceira. Bueno, é unha alegría, os topes da meixa tamén casi todo o mundo os colle, o berberecho a pé tamén ben, e, bueno, a guardar os precios, a ver se van ben bueno, ese é o que queremos. Hoxe van tantear un pouco os compradores, pero nos esperamos vos precios. Tamén hai moita cría que me están dicindo os mariscadores, bueno, xa dixemos nós tamén que había, pero eles están confirmando que hai moitísima cría. Cal hai futuro, bueno, estamos contentos, solo esperamos os precios. Mentres tanto, os mariscadores cruzan os dedos para que a toxina non faga acto de presenza e obrigue a pechar a actividade nos próximos meses. E mentres preto de 1.600 mariscadores iniciaban a campaña, medio cento deles non poderán facelo polo retraso na concesión dos permisos de explotación.
Mentres a maior parte dos mariscadores iniciaban a campaña, un grupo de 52 traballadores que este ano se incorporan ao colectivo de mariscadores a pé vironse obrigados a permanecer en terra ante o retraso na concesión dos permisos. Estamos, un pouco desesperados porque ademais vemos que empeza a campaña, que todos van por o mar e nós estamos aquí. Xa invertimos unha cantidade de diñeiro, non sei eles, por o menos eu, en rastros, en traxes e en equipación para ir, e desembolsouse unha importante cantidad de diñeiro para quen non a teña. Entonces, nada, pedimos eso, agilidad. Yo llevo un año en el paro para cumplir los requisitos, he tenido que pagar los cursos para poder optar a esta plaza, he tenido que gastar otro dinero en comprarme neoprenos, en comprar todo lo del marisqueo. Yo soy de fuera, tampoco sabía que había una lista provisional ni nadie me había avisado de nada. A pesar de que o procedemento xa debería estar resolto, aínda está en fase de presentación de alegacións á lista provisional de admitidos. En estes momentos encontrámonos nese prazo que hai de 15 días para posibles reclamacións na puntuación do baremo. O marisqueo empeza o día 10 e o noso plazo termina o día 11. Entonces, nós o que pedimos é agilidade, por favor, no papeleo. Nós o que queremos é ir mariscar, con todas as da lei, sempre hai un permes provisional, sempre hai algo que se pode facer. Entonces, iso é o que pedimos, simplemente, nada máis, ir a mariscar. Hai xente que leva por este baremo, porque che puntúa o paro, dache 3 puntos se estás en el. Hai xente que leva sin traballar moito tempo, rechazando traballos, por esperar por isto. O sea que ahora calquer día é crucial. A partir de entón hai que cumprir con outros trámites, polo que no mellor dos casos non recibirán os permex ata outubro. Yo he venido a la cofradía a preguntar para cuándo nosotros tendríamos y me han dicho el día 11 acaba el plazo para alegaciones, luego hay 15 días para resolver esas alegaciones y luego tenemos que esperar a que salga la lista definitiva. Una vez salga esa lista definitiva todavía tenemos que presentar el certificado médico y no sé si algún papel más en la Junta y esperar a que nos den el permes. Ademais de demandar maior axilidade da Administración para evitar que se repitan estas demoras, que xa aconteceron tamén en 2015, solicitan que se concedan autorizacións provisionais para poder iniciar a campaña en igualdade de condicións que o resto dos compañeiros. A Confraría da Pobra segue a demandar a apertura de correntes no porto, a pesar de que Portos de Galicia dicía que os estudos non eran concluíntes. Parte da Xunta Xeral da Confraría de Pescadores da Pobra saiu hoxe o paso das declaracións realizadas hai uns días polo presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, nas que afirmaba que a apertura das canles no porto comercial non conlevaría unha mellora inmediata na produtividade dos seus bancos marisqueiros. Segundo o patrón maior Xoán Miguel Iglesias, o ente autonómico continúa coa súa pasividade ante este proxecto, a pesar de ser, segundo el, unha solicitude reiterada do Pósito, dende hai máis de 20 anos. Se hai algo de certo nas declaracións feitas polo señor presidente de Portos, é que a apertura do peirao non conlevaría unha mellora inmediata dos bancos marisqueiros, pero nós somos conscientes deso e sabemos que a recuperación dos mesmos vai ser gradual, así como a pérdida tamén foi gradual. Pero o que nos interesa que se execute a obra e que se recuperen canto antes. De non ser así, en poucos anos non teremos onde traballar. A merma da produción, debido ao cambio das correntes mariñas nos dous principais areais desta cofradía, tanto Rapusiños como Areal, descendeu dos anos 80 un 80%. Isto conleva perda de postos de traballo que pasamos de ser sobre 350 socios a apenas 200 na actualidade. Botando man dunha fotografía da zona portuaria dos anos 80 existente na propia confraría, aludiu á merma considerable sufrida nestes anos polo Pósito no número de zonas productivas nas que poder traballar, a consecuencia da construción dos recheos e a ampliación do peirao comercial, sen que por parte da Administración existise unha compensación. Estamos de acordo que no porto podemos convivir todos. Pesca, marisqueo, acuicultura, turismo e industria. Pero non a costa nosa, perdendo bancos marisqueiros, ben con recheos, bastante grandes por certo, ou cunha construcción deste peirao sen que desde a Administración deran solución. Nin nos compensaran con outros terrenos. Por exemplo, temos o Banco de Cabío ao lado e non nos compensaron a perda destes terrenos co Banco de Cabío. Dende o Pósito pobrense aseguran que seguirán loitando pola apertura do peirao, de cara a solucionar un problema que lles está a causar un grave prexuízo ás economías de todos os mariscadores. Todas as posibilidades están abertas, ou se por hoxe están abertas, porque nós xa levamos moitísimos anos que eu lembre,
incluso antes de 2005, 2006, 2007, con Manolo Maneiro de patrón, eu estaba de presidente da agrupación Mariscadores a Flote, xa se fora a falar co Irisari, daquela estaba de presidente de Portos, e xa sabíamos que este era un problema, e xa estamos falando de fai 12, 14 anos. E votaron outros 12, 14 anos en riba, estamos no 2018 e ainda non se fixo nada. Sábese que este peirao, non é un peirao, este é unha esclusa, este é unha comporta, este é un... xa non sei o que dicir, que está frenando todos os desoves, está frenando todas as correntes, está frenando os ecosistemas que antes estaban unidos e agora están separados. Isto hai que buscar unha solución. O problema non o creamos nós. O que pasa é que agora o problema sí que o temos nós, porque nós somos os que comemos destas playas. Algo hai que facer. E a apertura, para min, é fundamental. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. O vicepresidente da Xunta e a conselleira do Mar visitaron as instalacións da conserveira Linamar co fin de coñecer o resultado dos investimentos realizados para as melloras tecnolóxicas. A conselleira do Mar e o vicepresidente do Goberno Autonómico visitaron o grupo Linamar en Cambados, beneficiario dunha das liñas de axuda postas en marcha pola Xunta para mellorar a competitividade das empresas. Teñen como fin tamén fomentar a súa modernización tecnolóxica, como ten feito Linamar na súa nova liña de procesados. Temos un misión galego fantástico e queríamos darlle un valor añadido que non se estaba facendo. Entón, a miña lucha como muller traballadora é facilitar o consumo para as mulleres que traballamos, non? Os homes tamén, vale? Pero eu pensei en nós primeiro. Entón, ti cando sales de traballar e sales as tantas, o que queres, vas e compras unha lechuga na bolsa para non ter que limpiar unha lechuga, non? Quería darlle ese toque ao misión, non? De coller unha bandexa, quéntala no microondas e comes, e non tens que limpialo, nin tal, porque nós aquí en Galicia pois somos máis de coller misión, botalo na tarteira, como facemos todos, pero por España adiante, ráscano, límpiano, e a facilitarlle a vida, non? Entón, agora demos o salto, fai 3 anos, demos o salto ao que é facerse a elaborado. Entón, había moitas empresas que facían elaborado, cocido. Nos quisemos dar o paso de visión con 2 cunchas, con unha salsa. Basámonos moito no sabor do produto, que sepa facer. Non lle choramos nin a bandexa, nin os fils, nin o tomate, nin o aceite, nin o viño. Gústanos como se o fixeras para ti. Entón, pasalo eso a industria alimentaria é a veces moi complicado, non? Rosa Quintana destacou que a Consellería do Mar destinou preto de 18,5 millóns de euros para a posta en marcha de 50 proxectos ao abeiro das axudas para a transformación e comercialización dos produtos da pesca, o marisqueo e a acuicultura. En concreto, o Grupo Linamar beneficiouse este ano de 3,3 millóns de euros de fondos procedentes da Xunta para mellorar os seus procesos de produción e venda. Buscamos innovar na nosa produción, ofrecerlle ao consumidor cada día unhos produtos que teñan unha maior vida útil e, polo tanto, poidan responder ás necesidades dos novos consumidores, provocar o menor dano posible ao medio ambiente, buscar unha eficiencia enerxética e neso, pois, eu creo que La Sirena, a Line e todo o seu equipo pois veñen acreditando ano tras ano que siguen invertindo, que siguen innovando e que siguen apostando por, xa no seu día foron, eu creo que pioneiros nesa utilización da atmósfera modificada para darlle unha maior vida útil ao mexillón e hoxe pois siguen diversificando esa actividade e dende logo para o Goberno de Galicia é unha satisfacción saber que empresas como a Adelina, pequenas empresas familiares, siguen apostando por innovar cada día máis. Con esta achega, o grupo avanzou nos investimentos que xa realizará para dar maior valor engadido aos produtos e posicionarse con solidez no mercado. Para isto, contou cunha achega global da Xunta de 1,5 millón de euros entre o 2012 e o 2014. Unha vintena de embarcacións participarán esta fin de semana nunha nova regata que organiza o Club Náutico de Ribeira, a volta á Ría da Arousa.
A colaboración entre varias empresas locais unidas en torno á firma ITH Publicidade tivo como resultado o nacemento dunha regata apadriñada polo Club Náutico de Ribeira. Celebrarase en 2 xornadas, o sábado 15 con saída ás 2 da tarde e o domingo a partir das 11. Esperamos que haya una participación, como ahora ya es septiembre, pero aún así esperamos una participación de unas 20 unidades, que yo creo que es importante en estas fechas. Ya hay barcos importantes confirmados, y bueno, y de la flota de Ribeira, y nos acompañarán también, espero que algunos de Portosín, de Rianxo, de Cabo de Cruz y de la Puebla también. Disputarán as probas en itinerarios variables en función das condicións meteorolóxicas. Ademais dun percorrido Barlovento-Sotavento de 6 millas, haberá 3 en dirección sur entre 8 e 12 millas e outros tantos cara ao interior da ría que oscilan entre as 9 e as 13 millas. El sábado será una regata convencional, y el domingo vamos a hacer unos cambios, vamos a hacer una regata, digamos, invertida. No saldrán los barcos todos juntos, sino saldrán en función del rating que tengan, es decir, los lentos salirán primero y los rápidos salirán después, para tener una llegada en conjunto, es decir, el primero que llegue será el campeón. O remate das regatas, tanto o sábado como o domingo, desenvolverase un salón náutico na punta do dique de Abrigo, coa participación de empresas navais e de automoción de toda a comarca. Y a mayores también nace un pequeño proyecto sumado a la regata, que sería un pequeño, poco a poco ir creciendo, como un pequeño salón náutico y del motor. Y bueno, esperando que poco a poco vaya creciendo poco a poco la regata, edición tras edición, y ser un referente del calendario de regatas. O gañador da clasificación xeral recibirá un premio metálico de 1.000 euros. Pois ata aquí o noso tempo dedicado a informar desta semana. Tan só nos queda despedirnos lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Non nos falten. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.